Ola, imos ver agora, ou comezar, mellor dito, a hidrosfera no punto 4 e na páxina 64. Ben, a hidrosfera sería a última das capas inorgánicas que conforman a Terra. Vamos a facer unha relembranza. Teríamos a atmosfera, a capa máis externa, a xeosfera, que foi a primeira que vimos, e a hidrosfera. Por que traballamos neste punto a atmosfera e a hidrosfera? Lembrade que ambas as dúas teñen en común ser capas fluidas, é dicir, que teñen movimento relativo nas súas masas, hai un movimento. E ademais, como veredes no seguinte, a continuación vou vos explicar as propiedades da auga e despois veredes como traballa ese ciclo que une tanto a atmosfera como a hidrosfera. É dicir, realmente, aínda que son capas separadas, a súa dinámica é en conxunto. Vale? Entón, empezamos pola definición. Que é a hidrosfera? Pois é a capa de auga que rodea a Terra. Pero é auga superficial? Non, que inclúe? Inclúe a auga presente sobre a Terra, baixo ela. Isto inclúe todas as augas que forman parte dos acuíferos, augas que están circulando por debaixo da Terra, vale? Infiltradas, así como a auga contida na atmosfera. Vale? Todo ese vapor de auga que está na atmosfera é parte da hidrosfera. Cal é a orixe da hidrosfera? Bueno, pois como xa vos comentei cando estábamos falando da xeosfera, unha das diferencias que había entre o magma e a lava era que o magma contiña gases a presión. Entre eses gases estaba a auga. Entón, cal é a orixe da hidrosfera? Pois a desgasificación da auga contida no magma que durante as erupcións volcánicas, vai ser emitida á atmosfera. Que pasa despois da atmosfera? Ao subir, baixa a temperatura e condensa. Volvese ou transformase de estado gasoso a estado líquido. E precipita. No momento no que precipita, formaríanse as augas superficiais. Vale? Na actualidade aínda se está dando este proceso de desgasificación. Non é igual que ao comezo de consolidación da corteza terrestre, no que estaba constantemente producíndose erupcións volcánicas, pero segue habendo auga primitiva, que se chama, vale? É auga nova, non formou parte do ciclo que conecta a hidrosfera e a atmosfera. E se sigue producindo, como vos digo, na actualidade. Bueno, pasamos entón á distribución. Isto é unha parte moi importante, vale? Por qué? Porque moitas veces, aínda que vemos que o noso planeta está constituído por máis dun 70% de auga, realmente, aínda que temos tantísima cantidade de auga, é unha pequenísima porcentaxe a que podemos empregar para o noso uso. Entón, fixadevos, se este fose o total de auga que hai na Terra, o 97% xa sería auga salgada. O resto do 3%, que é auga doce, o 79% sería xeo. É dicir, non é auga doce, moi boa calidade, auga pura. Pero poderíamos ir a buscar auga ás zonas xeadas para o noso consumo? Sería inviable, porque habería que trasladar barcos, etc. Sería carísimo. Entón, non se pode empregar para o noso uso. Augas subterráneas, o 20%. Moitas destas augas son augas fósiles que non se pode, ou están a moita profundidade, ou ben non se poden empregar. Hai países que viven dos recursos das augas subterráneas. En Turquía, por exemplo, están facendo agora mesmo un proxecto con alumnado de secundaria, a ver se consigo facer unha colaboración con eles para poder... Está en proceso, pero para que podades falar entre o alumnado de Turquía e vos, para ver cal é a súa situación respecto da vosa. Aquí, por exemplo, non temos augas subterráneas, pero vedes que chove. Que pasaría se deixara de chover? Cal sería o noso futuro? Pensade. O 1% deste... O sea, non é 1% do total. Pensade que estas porcentaxes refírense a este 3%, vale? O 1% son augas superficiais. Se analizamos todas estas augas superficiais, temos que o 50% serían lagos,
Moitos dos lagos non son moi superficiais ou están contaminados, polo cal non son aptos para o consumo humano. Son augas estancadas, as augas estancadas, polo xeral, non son boas. O 38% está no solo, é a auga infiltrada, a auga que alimenta as plantas, digamos. 10% estaría na atmosfera, xa non a podemos recoller para o noso uso. 1% en ríos, que sería que poderíamos máis ou menos recoller, e non toda, e o 1% restante sería a auga que conteñen os seres vivos, toda a biosfera, vale? Fixaremos, da totalidade do 100% da auga que hai na Terra, só un 0,025% é potable. É auga que podemos consumir para beber. Entón, respecto a isto, aínda que en Galicia chove moito e estamos afeitos a que a auga non é un problema, debemos considerar que é un recurso limitado, vale? Sobre todo en determinadas áreas da Terra. É importantísimo que fagamos un uso responsable da mesma. Dentro do que son os apartados deste punto, hai unha parte que se refire aos usos da auga. Xa falaremos diso. Por o momento, como non me entendo enterado, corto o vídeo e continuo explicando no seguinte.